Estamos en Beade, diante da Casa Consistorial e na rúa principal deste concello, cuxa rúa chámase Rúa do Caudillo. Onte cumplíronse 90 anos da Segunda República Española, recordando, lembrando a todas as persoas que loitaron polo progreso neste país, e hoxe, en 2021, aínda sigue existindo unha rúa que se chama do Caudillo. E o que é inadmisible é que o Partido Popular manteña unha alcaldía rexida por este modo de pensar, con un alcalde que ven da época predemocrática, coñecido por as súas misas en favor do Caudillo, por unha persoa en definitiva que leva a impedir todo este tempo que se honre as víctimas da represión franquista. Nos levamos unha moción, estamos hoxe aquí como deputados do Partido Socialista, tamén con un dos nosos 3 edís neste concello, con Benito, para decir que vimos a reclamar a honra e reclamar unha vez máis que sexa reparada a víctima das víctimas da represión franquista e de todas as víctimas das dictaduras que ten habido neste último século pasado. Falamos tamén daquelas persoas do noso país que sufriron a persecución nos campos de exterminio nazis e falamos, en definitiva, de restaurar a dignidade do noso pobo, non deles que xa a tiñan. Nos vamos a pedir que a Deputación de Ourense aprobe esta moción, que supón ni máis ni menos que se aprobe o que está prescrito na Lei de Memoria Histórica, que prontamente será a Lei de Memoria Democrática, con máis avances de progreso para este país, e pedimoslle que aplique a normativa para que non lle conceda subvencións a aqueles lugares que sigan incumprindo a legalidade. Este non é o único caso, quizás sea o máis senlleiro, Beade, pero hai máis. E a Deputación non pode seguir mirando para outro lado, como tampouco pode facer a Xunta de Galicia, cando outras autonomías teñen desenvolto xa unha lei que ten que ver coa memoria histórica a nivel autonómico e a Xunta de Galicia sigue a mirar para outro lado. Xa está ben deses discursos que falan de que non hai que reabrir feridas, porque quen di eso probablemente non saiba que son esas feridas. As feridas non están pechadas porque nunca foron reparadas. E nós o que pedimos hoxe nun acto de dignidade é que se tomen medidas para que se cumpla a legalidade, para que se repare a memoria dasquelas persoas que sufriron persecución, que foron asasinadas. É tempo de que a democracia sexa realidade e de borrar calquer estigma que nos vincule co franquismo, co fascismo, como se leva feito nos demais lugares de Europa.